Desde o inicio da pandemia da COVID-19 e da crisis socioeconómica que acompañou, quedou patente que só desde o público se pode garantir a equidade e a xustiza social no acceso a eses servizos que son necesarios e imprescindíveis. Durante estes meses, evidenciouse que só unha sanidade pública universal e cun acceso equitativo e gratuito no momento da prestación pode garantir un mínimo de calidade nun servizo esencial para o mantemento da saúde e da vida das persoas. Na Galiza, confirmouse o que desde a CIGA viñamos denunciando desde hai anos. As privatizacións, os recortes, os concertos e derivacións á sanidade privada só serven para encher as arcas das empresas a costa de empeorar as condicións de traballo e a calidade da atención sanitaria, ou que é o mesmo, a costa da saúde e da vida das persoas. Mas a crise da COVID-19 non só deixou patente os problemas aos que se enfronta a sanidade pública coas políticas neoliberais, senón que tamén outros servizos esenciais se fixeron visibles durante este tempo. Así, un dos focos de atención neste último ano ven sendo o da atención ás persoas maiores e dependentes, residencias, centros de día, servizos de axuda no fogar, deixaron en evidencia as carencias de material, as carencias de persoal, a ausencia duns mínimos protocolos homoxéneos de funcionamento, importantes niveis de explotación e precariedade e, en fin, a nefasta xestión que destes servizos se fai desde o Goberno da Xunta de Galiza. Sanidade, atención a persoas maiores e dependentes, pero non só. Educación, vivenda, transporte, enerxía, telecomunicacións, protección social, son moitos os servizos e necesidades que deben ser cubertas desde o público se queremos que se faga con seguridade dun acceso universal e equitativo. Estes servizos públicos deben ser a garantía da redistribución da riqueza, de xeito que ninguén deixe de acceder a unha prestación ou servizo que necesite por ter menos poder adquisitivo ou menos estatus. Ademais, os servizos públicos tamén deben achegar emprego estável e de calidade, e para iso é necesario reverter ao público aqueles servizos que foron privatizados e integrar aqueles que están baixo concesión, asegurando o acceso ao emprego a través dos principios de igualdade, mérito e capacidade, máis ofrecendo unha solución de futuro para o persoal que actualmente presta eses servizos e dignificando logo as condicións laborais e salariais ao mesmo tempo que se dignifica a atención e cobertura das necesidades. É imprescindível a xestión pública directa da sanidade, rematando coas privatizacións, eliminando os concertos e derivacións á privada e acrecentando os orzamentos destinados a este servizo tanto para aumentar o persoal e mellorar as súas condicións como para incrementar a calidade da prestación, incorporando as infraestructuras, tecnoloxía e material necesarios. Tamén, desde a CIGA, lanzamos a proposta dun sistema público galego de atención ás persoas, do que falou esta mañá a compañeira Marga, que aglutine toda a atención de centros de día, residencias, etc. E como xa Marga o explicou esta mañá, pois xa non me vou estender máis aquí para non alongar. En canto ao ensino, é preciso incrementar as plazas públicas e gratuitas para o alumnado de 0 a 3 anos, con horarios adaptados ás necesidades laborais da poboación traballadora e fornecer os centros de ensino de suficiente profesorado. Tamén a reapertura dos centros pechados nos últimos anos e ordear e incrementar a oferta de ciclos formativos no ensino público que satisfaga a demanda existente para facilitar o emprego e o desenvolvemento daqueles sectores estratégicos do tecido industrial e productivo galego. Ademais disso, exiximos desde a CIGA o incremento do salario mínimo interprofesional ata o 60% do salario medio tal e como recolle a Carta Social Europea. A día de hoxe temos calculado ese 60% de salario medio nos 1.150 euros. Apostamos tamén pola recuperación das prestacións e subsidios de desemprego nos termos anteriores á reforma de 2012. Por outra banda, é necesaria a participación pública directa ou indirecta en novos proxectos industriais trascendentais para o país en sectores estratégicos como o financiero ou o enerxético. Igualmente, pulamos pola nacionalización e intervención
daquelas empresas e sectores estratégicos, como pode ser o caso agora mesmo de Alcoa ou Alu Ibérica, e tamén continuamos propoñendo a creación dunha banca pública galega que sirva, ademais, como axencia financiera ao servizo do aforro galego e das nosas empresas productivas. Vivenda, transporte, telecomunicacións, enerxía, a intervención pública debe ter como fin a dignificación da vida das persoas e para iso é necesario tamén actuar nestes ámbitos. No da vivenda, coa posta en marcha dun parque público de vivendas sociais. No do transporte, co establecemento de liñas de transporte público que vertebren o país e sirvan para conectar Galiza no interior e tamén co exterior a todos os niveis. Nas telecomunicacións, cunha cobertura de banda larga que chegue a todo o territorio tan necesario nestes momentos de pandemia. Na enerxía, co establecemento tan exixido por nós dunha tarifa eléctrica galega que reverta no povo galego o valor que xera a posta a disposición dos nosos recursos para a produción enerxética ou coa creación dunha empresa pública de enerxía que xestione a participación en empresas eléctricas. En definitiva, para un reparto xusto e equitativo da riqueza, é necesaria e imprescindible a intervención pública e cómpre facela en distintos ámbitos de actuación para que os servizos básicos e os bens esenciais cheguen a quen os necesita sen que estean condicionados ao mercado ou ás ansias de acaparamento de riquezas do capital.